¡Holi! Mi nombre es Leidia Avellana, soy creadora de contenido para redes sobre viajes y cultura, y si es la primera vez que ves uno de mis vídeos, bienvenido o bienvenida a la comunidad Leidia Avellana, ya eres una avellana más. No olvides suscribirte por aquí abajo y darle a la campanita para no perderte ni uno solo de los vídeos que suba a partir de ahora. Este vídeo que os traigo hoy estará grabado completamente en gallego, por lo tanto, si tú no hablas gallego, te propongo que te quedes para ver si eres capaz de entender algo, que seguramente seas capaz de entender más de lo que piensas, y si no, también puedes activar los subtítulos de YouTube, que previamente yo misma habré puesto para que puedas comprender mejor el vídeo. Así que si es así, ponte cómodo, cómoda y bienvenida. Quienes levades por aquí algún tempo saberedes que fai unhas semanas subín un vídeo no que vos contaba para que me valiu a min aprender galego no colexio. Se non biches este vídeo, vouche deixar por aquí o enlace para que o podas ver primeiro, pero a cuestión é que a raíz dese vídeo recibín moitos comentarios positivos, que moitísimas gracias a todos polo cariño, pero tamén recibín algún que outro non tan cariñoso e que fíxome lembrarme de moitos problemas que eu tiven a hora de falar galego na miña vida. E deste cúmulo de sentimentos naciu a idea de facer este vídeo contándovos por que eu avergonceime moitas veces de falar galego. Este vídeo non é un vídeo fácil de facer, nin moitísimo menos, nel vouvos desvelar complexos que eu tiven e que a día de hoxe todavía arrastro un pouco, inda que intento loitar contra eles. Veño a contalos non por contar aquí o cotilleo do mundo, senón porque vexo que moita máis xente pásalle o mesmo. E paréceme, a verdade, moi tonto que a día de hoxe sigamos con estes problemas, con estes prexuizos. Entón, veño a contarvos a miña experiencia. Así que, sen darlle máis voltas, dentro o vídeo. Para quenes non o saibades, eu son de Ferrol, a maior parte da miña familia é ferrolana, pero toda a miña vida vivín na Coruña. Entón, eu sempre estiven entre esas dúas cidades, entre Ferrol e a Coruña. Xustamente, estas dúas cidades son dúas nas que a lingua maioritaria, polo menos cando eu era nena, era o castelán. Así como en Galicia a lingua maioritaria é o galego, xustamente nestas dúas cidades, por diferentes motivos, non se falaba tanto. Entón, eu, dende que son moi nena, na miña familia sempre falei en castelán. Quere dicir isto que eu non sabía falar galego? Non. Eu vía a televisión en galego, falaba en galego no colexio, estudaba galego no colexio, e de feito, na Coruña eu vivía nun barrio moi obreiro no que vivía moita xente que viña das aldeas a traballar a cidade, entón moita xente falaba en galego. Polo tanto, eu cando era nena podía falar os dous idiomas sen ningún tipo de dificultade, simplemente, pois, diferenciaba, o castelán o usaba na casa ou nuns ámbitos determinados, e o galego o falaba noutro. Iso sí, na casa, inda que falábamos en castelán, sempre metíamos palabras ou frases en galego polo medio, non era como todo castelán nin todo galego, era un mix. Ou incluso cos meus avós, que eles antiguamente si viviran na aldea, con eles de vez en cando falaba un pouquiño en galego, pero bueno, a maior parte imos dicir que o falaba en castelán. Así que eu, durante toda a miña vida, usei as dúas linguas, sentínme cómoda, non tiña ningún problema, ata que chegou a adolescencia. Cando cheguei á adolescencia, eu comecei a sair de festa como toda boa adolescente da época e comecei a sair a diferentes povos, como Sada, Ordes ou Cecebre. A cuestión é que nestes lugares non soamente íbamos os de Coruña, lóxicamente. Ali xa empecé a coñecer a moita xente que falaba en galego dende que se levantaba ata que se dormía, é dicir, galegos falantes 24 horas. E entón, eu o que facía era o que tiña aprendido de toda a miña vida, coa xente que me falaba en castelán, eu falaba en castelán, e coa xente que me falaba en galego, eu falaba en galego. Pero comecei a ter os meus primeiros problemas, prexuizos, golpes de realidade desa xente. Por que? Pois porque ríanse de min, porque dicían que eu falaba un galego que non o falaba ninguén, que era da TVG, é dicir, da Televisión de Galicia, que solamente o falaban a Real Academia Galega, que non era un galego real, etc. Claro, estas persoas que levaban falando toda a súa vida en galego tiñan un galego, digamos, máis natural, dun xeito máis enxebre, non sei moi ben como explicalo, e sin embargo o meu galego metía moitos castelanismos e moitas das palabras que usaban eran as que eu aprendera no colexio, que quizá non son palabras que se utilicen dunha forma tan cotiá. Iso a min dábame moita vergoña, porque era como, eu non quero que ninguén se ría de mí, que pensen que estou falando aquí de forma pouco natural ou demais, non sei, dábame moita vergoña, pero chegou un punto no que deixei de falar galego, comecei a avergonzarme completamente, e foi cando me dixeron que o meu galego posicionábame políticamente. Eu nese momento non tiña nin idea de política, nin nada polo estilo, así que a min me dixeran, oes, o galego que ti falas quere dicir que és de tal partido político ou desta ideoloxía política, etc. Para min era un pouco que me botaba para atrás. Eu non quería que me encasillaran en ningún grupo do que eu nin sequera sabía. Non sabía nin en que crían, que opinaban, non sabía absolutamente nada. Entón, nese momento, a verdade, deixei de
falar galego. Sentía moita vergoña e non me apetecía absolutamente nada que cada vez que eu iba a ter unha conversación normal e corrente a xente plantexerase cousas como de que partido político son, ou que falo así porque veño dunha familia non sei que, ou non sei canto. Eu non quería que a xente se replantexara nada sobre min, solamente quería falar, así que o que comecei a facer é que cando alguén me falaba en galego, eu respondía en castelán, ou en castrapo, pero bueno, tirando máis ao castelán. De feito, lembrome dunha anécdota de cando eu falaba todavía en galego, con vergoña, pero todavía estaba así, dun rapaz que me dixo: se ti queres demostrar que está en galega, cántame o himno galego. E para min ese foi como un punto de inflexión de que vergoña, de verdade. E a día de hoxe eu penso é a cousa máis absurda do mundo. Ti non és máis galego por saberte o himno, sinto moito. E se alguén ten esta ideoloxía, pois o sinto, pero eu non creo que por saberme un himno sexa máis galega ca outros ou menos galega. A cuestión, iso fíxome sentir moi insegura falando en galego, incluso sentía vergoña non do idioma, senón de min mesma, de son menos galega, non o falo como me gustaría, non son nativa, non sei que, e deixei de falalo. Todo seguiu así ata que chegou a miña etapa universitaria. Cando eu entrei na universidade, na miña facultade e xustamente no grupo no que eu me atopaba, todo o mundo falaba galego. Soamente eu e dúas rapazas máis falábamos en castelán. E lembrome que nese momento eu tiña moitísimas ganas de falar galego, porque nese punto eu xa non estaba no colexio, polo tanto xa non tiña unha obriga de falar en galego ou unhas clases nas que aprendera galego. É dicir, dende que eu acabei o colexio, non volvín a falar galego obligatoriamente nunca máis, senón que era unha opción e algo que eu elixía facer. Entón, lembrome que todos os meus compañeros falaban en galego, eu tamén quería facelo, pero tiña tal inseguridade en min que non o facía, ata que vinme un pouco obrigada a facelo. Isto foi cando nos mandaron facer os primeiros traballos en grupo. Claro, eu estaba cos meus compañeiros, eles falaban en galego, e para min era moito máis doado facer as cousas en galego que para eles en castelán. Entón decidimos facer o primeiro traballo, unha compañeira e máis eu, xuntas e en galego. Eu sentíame, de verdade, super leda, estaba contentísima. O guai desta situación é que como miña compañeira sabía que eu non estaba cómoda 100% falando galego, ela apoiábame moito, cando eu tiña dúbidas preguntáballe e axudábame, correxíame, pero todo nun plan de querer ensinarme e eu querer aprender, non de menospreciarme nin moitísimo menos, porque era un traballo, ao final as dúas queríamos sacar boa nota. E bueno, estábamos contentísimas, fomos a entregar o traballo ao profesor e a pregunta do millón chegou: e ustedes por que hacen el trabajo en gallego? O noso profesor era galego, de feito, el era da Coruña, el sabía falar en galego, inda que non o facía, podía comprendelo perfectamente, ou seja, non había ningún tipo de problema, simplemente el non entendía por que, sabendo falar castelán, facíamos un traballo en galego, non tiña sentido para el. Entón, as dúas explicámoslle que, bueno, que a miña compañeira tiña máis facilidade, e que para mí non supoñía ningún esforzo, que a normativa contemplaba que podíamos facer o traballo en galego, bla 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 bla. Bueno, recolliunos o traballo, e como era de esperar, cando nos lo devolviu, a nosa nota era malísima. O profesor non xulgou o noso contido do traballo, senón que xulgou o vocabulario que utilizábamos. E, según el, tiñamos moitas faltas de ortografía. Por sorte ou por desgracia, a miña compañeira xa vivira esta situación previamente. Entón, xa sabía como tiña que actuar, e ela o que fixo foi dicirlle ao profesor: moi ben, dígame que palabras están mal, eu podo vir co meu diccionario e podémolo corrixir xuntos. Non fixo falta chegar a ese punto, ao final a nosa nota subiu, as supostas faltas de ortografía desapareciron, xa non había faltas. Bueno, un desastre. Eu isto de verdade lembro moitísimo e lembro que eu a partir de aí dixen: eu teño que seguir loitando porque esta situación non se dea. Eu non quero que isto sexa normalizado, xa non por min, senón polo resto dos meus compañeiros, que teñan o mesmo dereito ca eu e que calquera outra persoa a facer un traballo na súa lingua. Porque aínda que a normativa contemple que sí, que se pode facer en galego, se os profesores xa che pon problemas, moita xente non o vai a facer, porque o que queremos os estudantes é aprobar e facelo fácil e non ter complicación. Pero eu sentíame en débeda, sentía que tiña que facer algo, entón levoume bastantes meses tomar esta decisión, ou incluso un ano, non vou dicir que non, pero decidín comezar a falar en galego todo o tempo. Todo o tempo quere dicir que tamén na miña casa? Non, a verdade é que non. O cambio non foi un cambio radical. Fun pouco a pouco e moi paulatinamente. Comecei falando en galego dentro da universidade. Como todos os meus compañeiros falaban en galego, ao principio foi moi incómodo. Tiña aí unha barreira que me daba moito medo traspasar, pero que quixen traspasala. Entón, cheguei á universidade e comecei a falar todo en galego. Como era de esperar, ao principio, pois ríanse un pouco de min, que falaba un galego moi normativo, que metía moitos castellanismos polo medio, sigo facendo. Pero eu, de verdade, quería seguir para diante. Así que díxenlles que, por favor, que non se riran de min, que me correxiran todas as veces que fora necesario, pero que, por favor, sempre con
boa actitude, porque eu verdadeiramente quería falalo, quería facelo, quería seguir para adiante, non era unha broma, e que por favor que me axudaran. Tive moita sorte, os meus compañeiros foron moi amables nese sentido, e de súpeto comezaron a axudar un montón. Cando eu tiña dúbidas de como se colocaba un pronome ou como se facía algo, preguntáballes a eles, e moitas veces nin sequera eles sabían a resposta, simplemente dicíanme, mira, eu o digo así, non sei se está ben ou está mal, pero eu o digo desta maneira. Entón foi cando empecéime a dar conta de que ninguén fala un galego totalmente correcto. E pensando é que realmente tampouco ninguén fala un español correcto 100%. E iso pasará con todas as linguas do mundo. Cada un temos os nosos dejes, as nosas influencias, etc. E quizás nunha rexión temos uns fallos que non teñen noutra rexión, pero eles teñen outros que non teñen noutra, etc. Entón, bueno, aí xa comecei a darme conta de que iba o rollo. E por sorte, o meu ego comezouse a subir, entón puiden ampliar o rango de falar galego. De falar galego soamente na universidade, comecei a falar galego tamén na rúa. Entón o que fixen foi, cando empecei a ir a bares, restaurantes, etc., comezar a falar en galego. En ese ámbito, obviamente, como consumidora, nunca ríronse de min, soamente contestábanme, etc. Seguía unha conversación totalmente normal. Cando xa iba a rematar a carreira, decidín facer o meu TFG, o traballo fin de grao en galego, e isto, unha vez máis, deume problemas. Como eu xa sabía que na miña universidade había varios problemas con algúns profesores que non lles gustaba que fixéramos as cousas en galego, busquei apoio. Resulta que a Universidade da Coruña ten un departamento de lingüística galega, non me lembro exactamente do nombre, pero podo volo compartir sen ningún problema, no que corrixen os traballos en lingua galega co fin de que haxa máis documentación en galego. Entón, eu iba facendo o traballo e a medida que o iba facendo, iba yo mandando a eles para que mo corrixiran. E así, ao chegar o momento de expoñelo, que non me puideran dicir que había faltas de ortografía ou cousas destas que xa tiven que oír durante toda a carreira. Cando chegou o día da exposición do meu TFG, tiña 3 persoas que formaban parte do meu tribunal, eran 3 mestres da facultade, unha mestra deume os parabéns por facelo en galego, que gustaralle moito esa parte do traballo, etc. Outro profesor non dixo absolutamente nada, daballe igual, supoño, ou obviou, millor. E o terceiro e último sí puxome problemas, que por que o fixera en galego, que tiña faltas de ortografía, que non sei que. Obviamente eu contesteille dicíndolle que corrixíranmo dende o departamento de lingüística da universidade e que non tiña faltas de ortografía, ou polo menos en xeral non debería de telas. Podería ter algunha errata por aí solta, pero en xeral non debería de telas. O profesor diulle igual, porque o seu meeting era non o galego, e deulle igual calquera tipo de justificación que eu poidera darlle. Pero bueno, isto solamente é unha anécdota de moitas outras. Hoxe en día, cal é a miña situación co galego? Hoxe en día, na miña casa, eu sigo falando castelán porque é como me sinto máis cómoda, pero sí que cando saio á rúa aquí en Galicia, intento falar en galego sempre. Iso quere decir que eu sexa dunha ideoloxía política ou doutra ou non sei que? Non, quere dicir que apeteceme falar galego e o fago porque podo. E sigo recibindo comentarios de que si son galeguistas, si son non sei que ou son non sei cantos. Sí, sigo recibíndoos, pero que fago? Entrame por aquí e sáeme por ali. E de feito, como vos dicía ao principio do vídeo, fai pouco publiquei un vídeo no que falaba de para que me serviu a min estudar galego, e aí, inda que a maior parte dos comentarios foron moi positivos, sí que recibín comentarios dicíndome como o teu vídeo está moi guai, pero falar o galego que falas perdes toda a razón porque ti non es galega. Eu non son galega, entón quen é galego? É dicir, de repente plantexáronseme unha serie de preguntas a min mesma que quería compartir con vos. Unha delas é, supostamente eu non falo un galego natural, pero eu vi moitos vídeos de persoas galegofalantes que teñen moito acento da súa zoa, pois que o mellor teñen geadas, seseo, o que sexa, e vídeos de denuncia de por favor, deixade de criticarnos porque o noso galego é tan fermoso como calquera outro. Entón digo eu, quen fala un galego correcto? Eu non, porque é demasiado normativo. Eles tampouco porque é demasiado enxebre. Entón, quen o fala? En segundo lugar, que pretendemos gañar cando criticámonos por falar un tipo de galego, outro tipo de galego, ou simplemente por falar en galego ou en castelán? E estas preguntas van en serio, de verdade gustaríame saber a vosa opinión por aquí debaixo. Eu vou vos dar a solución que eu já topei, pero repito, é a miña opinión, así que deixademe por abaixo a vosa. A miña opinión é que un idioma non o fala ben ou mal ninguén. En cada rexión temos unha forma de falar, e iso non a fai máis correcta nin menos correcta. Por exemplo, a min pásame en castelán, cando os estranxeiros pregúntanme polos verbos compostos, eu non lles podo contestar porque eu non os utilizo, porque teño esa cousa do galego de que en galego non existen. Bueno, os utilizo, sí, a veces utilízoos, pero non ben. Entón, cando me fan ese tipo de preguntas, que podería pensar? Que eu non falo ben castelán? Non, simplemente son diferentes formas de falar. Máis correcta, menos correcta, o que ti queiras, pero non nos encasillemos en que falamos ben ou falamos mal, porque iso o único que fai é que cada vez teñamos máis medos, máis prexuizos
e non o falemos. É unha lingua que non se fala, é unha lingua morta. E en segundo lugar, por que nos criticamos? Criticámonos porque non nos sentimos seguros nin sequera nós mesmos. E isto non nos fai ningún favor, repito. Así que, por favor, deixemos xa as críticas. Se queremos axudar verdadeiramente, facer críticas constructivas, como por exemplo: oe, Sana, gústame o teu contido, gústame que fales galego, pero jo, a verdade é que debes pulir mellor a colocación dos pronomes. Eu sei que o fago mal e verdadeiramente necesito pulilo. Pois unha crítica constructiva agradecese un montón, pero que me chegue alguén dicíndome: tía, ti non falas galego, ti non és de aquí, nin és de alá, pois mira, non. Así que, avellanas, avellanos, respect. E isto foi todo polo vídeo de hoxe. Se che gustou, dalle a like, suscríbete a miña canle se todavía non o fixeches e non olvides darlle a campaniña para non perderte ningún só dos vídeos que suba a partir de agora. Tamén podes seguirme nas miñas redes sociais, nas que me podes atopar como Lady Avellana Viajes, nas que che comparto o meu día a día en calqueira lugar do mundo, especialmente en Instagram. E vémonos no próximo vídeo. ¡Vémonos!